a estación de buses de Sotrapusa que van a Las Terrenas. Decíanos que esta zona daqui da Esquerda é bastante segura, que para a dereita non fósemos. Por si acaso, salimos agora en un minuto daqui de Santo Domingo daqui de Santo Domingo a Las Terrenas costa 500 pesos e cobran no autobús moi majos os condutores. Allá la entrada. Ven. Hoxe é domingo, non vai cheo de todo, pero bueno, polos pitidos que oio sai atasco. Ali atrás na dereita había mercado, moitas tiendas. Parece ser que é a zona peligrosa na que me contaba a rapaza que estaba ali no condominio Santurce, que a ela lle jalaron o bolso aquí, nesta zona que era peligrosa. E bueno, despois esta outra estación da la de Punta Cana, en Santo Domingo, onde se colle o bus a Punta Cana tamén. A ver, este é un barrio afutreado. A ver, mira, aquí había unha tiendiña de cousas de comer. Bueno, estamos nun atasco, non damos salido, así que vou parar